Señoras, señores, moi boas noites e benvidos un ano máis, outra xeira máis a estas tradicionais procesións de Semana Santa que a Televisión de Galicia lles ofrece desde Ferrol. Esta vez cunha diferencia, esta procesión que están a ver vostedes acabámola de gravar hai pouco máis dunha hora. Trátase pois dunha retransmisión en diferido, habida conta de que os telespectadores da nosa cadea terían ocasión de presenciar dous partidos de fútbol. Así pois agora é o tempo de entrar de cheo na Semana Santa, de entrar de cheo nestas tradicionais celebracións de Ferrol, para as que como cada ano e para falarnos, digamos, do aspecto espiritual de esta celebración nos acompaña o Padre Isorna. Boas noites, Padre. Boas noites. Unha vez máis estamos en Ferrol, unha vez máis temos milleiros e milleiros de persoas que non dubidan en sair á rúa. Ademais, o tempo esta vez está nos acompañando para presenciar estas impresionantes manifestacións de tradición e de fe popular. Efectivamente, o tempo é un regalo magnífico de Deus, que este ano é abundante en sol, en bo clima, e isto congrega moitísima xente aquí nesta gran cidade de Ferrol. Pois, como terían vostedes ocasión de ver no noso rótulo, imosles ofrecer a procesión do Santísimo Cristo da Misericordia e María Santísima da Piedade, unha procesión das que conta con máis arraigo dentro da Semana Santa de Ferrol. Conta a tradición que na noite do Xoves Santo, ao tocar a derradeira campanada das 11 da noite, comeza a procesión titular do Santísimo Cristo da Misericordia, que cumple medio século de existencia. Abre a marcha ese enorme timbal, marcando os primeiros pasos, porque, como saben vostedes, intercalándose entre as diferentes confrarías, os diferentes pasos, as diferentes imaxes, os diferentes tronos, vai tamén de cada pouco unha banda de gaitas, unha banda de música que vai marcando o paso. Vexan vostedes o número de persoas que se congregan nesta noite de primavera aquí na praza do Concello de Ferrol, donde por primeira vez, despois de moitos anos facendo esta transmisión, podemos ver que se habilitaron unha especie de graderíos na esquerda das súas pantallas, os poden ver vostedes, para que a xente non tuvera que arremolinarse, que ateigar longitudinalmente esta praza, sino que así teñen ocasión de contemplala máis persoas en directo, en vivo. É un espectáculo que, como xa dixemos, cando o tempo acompaña, merece a pena e que cada vez congrega, eu atreveríame a decir, que a máis persoas. Vostede como encontrou o ambiente esta tarde en Ferrol, Padre? Pois encontro o ambiente moi movido, cheo de emoción polas rúas, polas calles, máis xente que o ano pasado, se queres. Nótase en todas elas as persoas que podemos contemplar noutras procesións xa antes distas, pois unha devoción moi grande, un entusiasmo por concurrir ás mesmas, porque hai xente que me dixo na rúa que non solamente asistía a unha procesión, que iba a todas cantas salían dos templos de Ferrol. Por tanto, é unha Semana Santa que cala profundamente, fondamente na alma popular. E son, por certo, procesións que comenzaron xa o pasado 31 de marzo, Domingo de Ramos. A procesión de Xesús, amigo dos menos, a procesión da entrada triunfal de Xesús en Xerusalén, a procesión do Ece Homo, posteriormente o luns, a procesión da Virxe da Amargura. O martes santo, 2 de abril, tivemos ocasión de presenciar nas rúas de Ferrol a procesión de Xesús da Columna. E así poderíamos continuar. Onte mércores a procesión do Santísimo Cristo dos Navegantes, que nos comentaban cidadáns de Ferrol e visitantes que era unha procesión dunha beleza extraordinaria. Tamén ás 9 da noite tivo lugar a procesión do Santísimo Cristo do Perdón e Nosa Señora dos Desamparados. Hoxe, ás 7:30 da tarde, percorreu as rúas do Ferrol a procesión de Nosa Señora das Angustias. E agora estamos presenciando a do Santísimo Cristo da Misericordia. Queremos aproveitar para lembrarlles que mañá, Venres Santo, a Televisión de Galicia valles ofrecer xa en directo dúas procesións tamén en Ferrol. A procesión do Santo Encontro, de verdade que é unha procesión que merece a pena por
pola profunda emoción que representa ese encontro, que nos pode explicar máis ben o Padre Sorna en que consiste. Pois o encontro de María Santísima co seu fillo Xesucristo, o encontro de San Xoán Evangelista e o encontro da Verónica. Son os personaxes que interveñen nesa gran ceremonia chamada así o encontro de estas grandes personalidades camiño do Calvario, na Rúa da Amargura. Pois os nosos telespectadores terán ocasión de asistir mañá a mediodía en directo desde Ferrol a esa procesión, e despois pola tarde veremos tamén a procesión do Santo Enterro en directo unha vez máis. Agora estamos vendo xa como se aproximan as primeiras confrarías. Precisamente esta que vemos que víamos en un momento, agora vemos o timbal de novo, era o tercio da Virxe da Alegría. A procesión está entrando xa nesta rúa, nesta praza de armas do Concello de Ferrol, que temos profusamente iluminada cos focos da Televisión de Galicia, para que as nosas cámaras poidan captar ata o último detalle deste fermoso acto. Vexan vostedes que o tercio da Virxe da Alegría viste totalmente de branco. É unha confraría fundada no ano 1989. E aproximándose xa o primeiro dos tronos. Vémolo aparecer en lontananza e creemos que se trata do trono da oración na Horta das Oliveiras. Este é un trono que representa o momento da visión de Xesús, da súa pasión e morte, situación que resume perfectamente por aquela frase pronunciada por Noso Señor: Pai, se queres aparta de min este cáliz, pero non se faga a miña vontade, senón a túa. Intenso, moi forte, psicolóxicamente falando, que o Señor experimenta no Horto das Oliveiras. Tan forte, contan os evanxeos, que o Señor senteu suor como de sangue que saía do seu corpo. E por eso dicía esa frase: Señor, Pai, se é posible, aparta este cáliz, pero que non se faga a miña vontade, senón a túa. Esta que estamos a ver é unha das procesións probablemente máis numerosas, máis longas de todas as que teñen lugar na Semana Santa. Se me permite, vamos a facer un breve reconto. Cinco grupos de persoas compoñen exactamente esta procesión, entre bandas, tronos, confrarías, etcétera, etcétera. Son 35 grupos distintos de xente. Poden vostedes pois imaginarse a lonxitude que pode acadar esta procesión, que partindo, vamos ver o percorrido, de todos os xeitos, como vostedes se estuveron desde o principio da nosa transmisión saben, trátase dunha transmisión en diferido, non estamos en directo por mor das competicións deportivas europeas que tiveron lugar hoxe. Así pois, decirlles que é unha procesión que percorre as rúas máis céntricas de Ferrol. En outras ocasións sempre animábamos aos nosos telespectadores a que si tiñan esa oportunidade, que non dubidaran en sair á rúa para presenciar en vivo, en directo, estas manifestacións religiosas populares. Hoxe están vendo un acto que xa tivo lugar hai pouco máis dunha hora.
Un acto no que a xente de Ferrol participa como un só home, unha frase feita, un tópico, pero que se pode utilizar e que ademais xa tivemos ocasión de ver e de comprobar en outras cousas que, bueno, non teñen moito que ver coa Semana Santa, pero hai uns días, concretamente na noite do 18 ao 19 de marzo, celebrase tamén en Ferrol unha manifestación cultural de profundo arraigo. Trátase da Noite das Pepitas. Pois era impresionante ver, a pesar do frío e mesmo da choiva, a cantidade de xente que saiu á rúa para asistir a este acto cultural de profundo arraigo entre a xente de Ferrol. Coas procesións de Semana Santa pasa o mesmo. A xente quérelle as cousas que consideran propias, non dubida en botarse á rúa, en pasar, como dixo vostede, padre, non ver unha procesión, sino absolutamente todas as que discurren por estas rúas de Ferrol ao longo da semana. É algo realmente digno de eloxio. Pensando que solamente a Cofradía dos Dolores, que hoxe é que capitanea esta procesión, ten 936 cofrades, casi 1000. 936. Entre eles, por suposto, hai xente nova, xente maior, de todas as edades. De todas as edades. E de feito, aí está a imaxe que eu podo ilustrar, porque este cofrade ou esta cofrade, desde logo, non parece que teña moitos máis de 10 ou 12 anos. Así pois, é unha tradición que, vexan vostedes, unha vez máis, esta imaxe que nos ilustra o que estamos a dicir. Entre os ferroláns é algo como forma como parte do ser de Ferrol, vamos, o pertencer a unha cofradía e salir á rúa nestas datas de Semana Santa. De feito, estáse vivindo continuamente, nada máis rematar unha Semana Santa xa se está pensando en facer a seguinte para que sexa máis vistosa, para que teña máis éxito que a anterior. Esta mesma tarde, cando nos achegábamos ata Ferrol, desde Santiago de Compostela, podíamos coincidir na estrada con numerosos coches con matrículas de fora de Galicia, con matrículas portuguesas, mesmo estranxeiras quero decir, como se Portugal fora unha nación irmá, xa non se considera estranxeiro, pero matrículas francesas, matrículas inglesas. Isto quere decir que as procesións declaradas de interese turístico nacional, por certo, atraen cada vez a máis e máis xente, porque, como terán vostedes ocasión de ver a través das pantallas da Televisión de Galicia, realmente o espectáculo é impresionante. Aí teñen de novo o plano deste trono da oración na Horta das Oliveiras e que, como estamos vendo, está portado por rapazas. Non nos cansamos de insistir de que poida sonar un pouco prosaico no medio destas manifestacións de fe o inmenso peso que teñen que soportar os porteadores, neste caso as porteadoras destes tronos, algún dos cales chega a pesar 2.300 kilos. É impresionante que nos estaremos transmitindo aproximadamente unha hora, pero eles percorren a práctica totalidade das rúas do centro de Ferrol. Unha procesión deste tipo pode se prolongar por espacio de 2 ou 3 horas. E estes mozos, estas mozas, cargan con ese peso, ademais, con orgullo e mesmo con ilusión. Cada ano queren participar, queren apuntarse para levar o trono. Hai voluntarios, algo, non é así? Efectivamente. É non extraño porque desde pequeno comenzan a sentir esta vivencia da Semana Santa ferrolana. Hai rapaziños aquí de 5, 6, 7 anos que van xa formados neste ambiente da Semana Santa ferrolán e que van crecendo, que van desarrollándose, pois, sindo que máis fundamentos o espírito en eso.
esta é unha imaxe que hai poucos anos que se ve. De feito, a participación das mulleres, das rapazas nas procesións non é unha cousa que date de moi antigo, que faga poucos anos, non creo que chegue á década, non sei se me equivoco, padre, en que as mulleres participan como cofrades e mesmo como porteadoras dos tronos. Portadores, non. O trono este xa é en 1955, pero levaban homes e mozos. Pero agora están elas levando máis con esa alegría, con esa serenidade, non es? Que xa pediron fai tempo que os cofrades maiores, directores da cofradía, que deixaran que elas foran os que portaran o trono. E a vostede que lle parece que as rapazas se integren nestas procesións? Perfectamente, por que non? E ademais fano con entusiasmo realmente contagioso. Toda a xente de fora que contempla este paso pois queda admirada, porque non é corriente que nas Semanas Santas de Sevilla, de Málaga, de Córdoba, que son tan famosas lá no sur de Andalucía, pois se ve o feito de que levan imaxes rapazas como esta aquí en Galicia, concretamente aquí en Ferrol. Por outra banda, dicir que non todos os tronos de estas outras procesións que vostede acaba de nomear, sobre todo as do sur, as de Valladolid, non sei, pero non creo que sexan os tronos tan pesados, tan difíciles de levar como son os da Semana Santa de Ferrol. E se voltamos á nosa terra, lembrarlles que hoxe, día de Xoves Santo, tiveron lugar diversas procesións, diversas celebracións, diversos actos de Semana Santa en localidades como Santiago, A Coruña, Ordes, Padrón, Ribeira, Pobra do Caramiñal, Rianxo, Ares, Ortigueira, As Pontes, Narón, Pontedeume, Lugo, Viveiro, Ourense, Pontevedra, Vigo, Meis, Vilagarcía, Cambados e Poio, ademais destas de Ferrol. Así pois, a Semana Santa expándese por toda Galicia e tamén por toda a xeografía de España. A unha indicación da directora do trono e baixo os aplausos do numeroso público aquí congregado, estas mozas levantan o trono da oración na Horta das Oliveiras sobre as súas cabezas cunha soa man. E seguramente teremos ocasión, porque agora mesmo están pasando xusto por diante do edificio do Concello de Ferrol, teremos ocasión de ver como bailan o trono, ese baile que é facer uns movimentos que exixen un esforzo que se pode ver reflexado na cara destas mozas. Moi digno de sinalar o sentido rítmico, musical, de unha euritmia no paso con que van marcando o andar, o moverse co trono sobre os brazos erguidos ao alto, e que parece que son unha soa persoa. E ademais parece que transmiten ese propio movimento que lle dan vida ás imaxes que portan. E que o sinten fondamente no corazón, fondamente na alma. Antes contábamosles que hoxe tivo lugar a procesión, onte tivo lugar a procesión do Cristo dos Navegantes, pero que sí que non lles contamos foi que ten unha fermosa, digamos, lenda, tradición, que di o seguinte: contan que a talla do Cristo dos Navegantes chegou a Ferrol a bordo dun navío unha fecha sen sinalar, pero no século XVII, e que esta talla viña oculta entre un cargamento de sal. A figura estaba no barco, pero cada vez que o navío intentaba abandonar o porto, aparecía unha tormenta, unha treboada, así que deixárono en terra e nese momento o barco puido partir. E aí temos de novo levantando este trono por riba das súas cabezas estas mozas que reciben, como non,
un sincero aplauso de todo o público aquí congregado. Están xustamente agora diante da unidade móvil da Televisión de Galicia e se está ofrecendo desde Ferrol esta retransmisión da procesión do Santísimo Cristo da Misericordia e de María Santísima da Piedade. Vemos xa, xusto inmediatamente a continuación, a banda de Esteiro, pertencente á Asociación Cultural Esteiro Ferrol, fundada no ano 1991, integrada por máis de 30 mozos e mozas que tocan cornetas, tambores e gaitas, cando vemos que se aproxima xa un novo trono. Teñen vostedes marcando marcialmente o paso para que toda a procesión leve un ritmo, un orden, unha musicalidade co seu uniforme de pantalón gris e camisa azul. A banda da Asociación Cultural Esteiro de Ferrol, que xa, se non nos equivocamos, é San Xoán Evangelista, verdad, padre? Eso. Trátase dunha talla de autor anónimo do século XVII, esculpida en madeira de halla policromada, que foi restaurada por imaxineiros de Santiago de Compostela. Temos xa, antes de que se despida da nosa vista o trono da oración na Horta das Oliveiras, que abría esta procesión, era a primeira das imaxes que podíamos ver, unha obra realizada por Masagué e donada polo Concello de Ferrol no ano 53, que se retira xa pola parte esquerda das súas pantallas, pola parte esquerda da Praza de Armas de Ferrol, para continuar coa procesión. A segunda das imaxes, San Xoán Evangelista, coa súa palma, súa capa vermella. Cando pase diante de nós e teñamos ocasión, veremos que nesa capa leva o escudo do apóstolo evangelista bordado en ouro, profusamente engalanado con froles, con lámparas, e portado por mozos ferroláns que lle imprimen esa característica, ese baile ao trono. Moitos deles, como ven, levan a cara tapada, unha forma de facer penitencia, unha forma anónima de participar na Semana Santa de Ferrol, e que ten, se cabe, máis mérito, porque van de riguroso incógnito, ninguén sabe de quen se trata. No momento en que saen da casa á rúa, poñen o seu antifaz e fan por pura e simple devoción este esforzo de transportar os tronos. Moito deles fanos por oferta, ofrecerse a levar o santo o rostro tapado, para que, como señal máis de penitencia e de ofrenda ao noso Señor, non en cuanto, como dixexes ti. Pero tenlle os xoves de Ferrol moita devoción a San Xoán, porque San Xoán era o máis xove dos apóstolos, o home que non abandonou nunca ao Señor desde que o chamou a tomar parte no discipulado.
Outros, xa sabes, Xudas traicionouno, Pedro negouno, os outros escaparon, fuxiron porque tuveron medo. En cambio, San Xoán, sempre, ao pé do Señor, ao lado dele, hasta que expirou no alto da cruz. Un xoven entregado plenamente ao Señor, e que despois, máis tarde, foi un gran evangelista da vida do Señor, pois comentando a vida do Señor pola vida do seno do Pai. No principio era o Verbo, era a palabra, e a palabra estaba no seo de Deus, e esta palabra era Deus. Con esta sublimidade empeza el o seu evangelio. Fíxese, padre, acabamos de ver un detalle. Poderíamos pedir tal vez ao noso realizador que lle diga ao cámara si nos pode volver a mostrar eso mismo, os pés descalzos destes mozos. Impresionante, impresionante. Non cabe outra definición, porque xa é de por sí un traballo, unha penitencia grande portar estos pesadísimos tronos, e encima fano de xeito anónimo, nada farisaico, podíamos decir. Están na parte de atrás do trono onde ninguén os ve, na sombra, de xeito discreto, e encima descalzos. Que mérito teñen estos rapaces. Sentindo a humildade do ser humano, pousándose na terra, home terra, en contacto cas lousas da rúa. É increíble, porque levamos xa uns cuantos anos, padre, facendo estas transmisións. A mí non deixa de impresionarme. De verdade que lles poderíamos recomendar aos nosos telespectadores que se teñen ocasión, mañá mismo, ou ao longo do que queda de semana, ou o ano que ven, sino, pero veñan a Ferrol e vexan isto. De verdade que é unha expresión vulgar, pero é o que hai. Pon os pelos de punta ver estas manifestacións desta fe, deste fervor, de como vive esta xente a Semana Santa. Porque Ferrol parece que non, pero que espérase por superarse ano e ano. En vez de ir para atrás, como van algúns sitios, decaen por falta de fervor, por falta de entusiasmo, de cooperación, participación do povo. Aquí é todo o contrario. Cada ano máis solemne, máis participativa, máis emocionante na calle, na rúa, que realmente, pois, a xente vive isto. Entrégase. No, de feito, ao misterio da pasión. Non temos máis que ver que este ano hubo que habilitar unhas gradas, uns graderíos aquí na Praza de Armas, para que houbera máis capacidade para os numerosísima xente que enche non só esta parte do percorrido que lles amosamos desde a televisión, senón todo o percorrido da procesión polas rúas máis céntricas da cidade departamental. Este que ven vostedes é a banda. Vamos a ver. E que temos de diferentes, son cousas que non detalles os telespectadores, pero digamos que xa hai unha certa confianza, entonces non hai por que ocultalo. Temos un tercio de San Xoán, está nos indicando o Barcelona, banda de esteiro de San Xoán. Estos pasaron antes. É que ao quedarnos centrados en estos mozos que están levando con pés descalzos estas imaxes que agora mesmo están xirando diante do Concello, digamos que perdimos un pouco os papeles, que nos esquecimos do procedimento do que sería lóxico, normal e correcto, e que nos deixamos levar un pouco pola pasión, e olvidámonos un pouco dos papeles, porque realmente un espectáculo que merece a pena vivirse así, tal e como é. Están saludando, digamos, as autoridades que están vendo a procesión desde o balcón principal do Concello de Ferrol. Serven a frente deste mozo reflexo do traballo que están a pasar. Este, digamos, a saludación. As autoridades están mirando en redondo. Suposto, un plano que les amosa perfectamente a cantidad de xente que se encontra aí aplaudindo a evolución do torno de San Xoán Evangelista, aplaudindo a estes homes que están dando un esforzo realmente impresionante. Vexan vostedes o que lles comentábamos antes. Trátase do escudo do apóstolo evangelista que
bordado en ouro polas máis actrices de Ferrol. O trono está tallado en madeira lineana e obra do industrial Fernando Quinto Hermida, e o peso só do trono é de 1.245 kilos, ao que hai que sumar a imaxe e o salón. Ahora sí, recuperados os papeles, podemos decir que a banda a que aludíamos antes era a banda do Pilar. Eles serán disculpar que non nos reconocéramos a primeira vista, porque de verdad que nos quedamos realmente anonadados coa visión do paso. E agora sí que podemos decir que se trata da banda Pilar. Un novo aplauso para o esforzo que están a facer estes mozos levantando o trono. Caras de asombro entre o asistente, coñecedor do esforzo que están a realizar estes homes para facer máis vistosa, se cabe, esta procesión do Santísimo Cristo da Misericordia de María Santísima da Piedade. Retírase xa este paso. O último plano que imos ver dese rostro xove, efectivamente, de San Xoán Evangelista, que continúa o seu desfile polas rúas de Ferrol. Mentre por diante do noso posto de comentarista está a pasar esta banda Pilar, fundada en 1985, marcando o paso a este trono que acaban de ver vostedes. E facendo un último esforzo antes de sair do campo que está cubrindo a Televisión de Galicia, matan a súa intervención na nosa transmisión estes mozos que nos deixan realmente impresionados mentres continúa a procesión. Vanse xa os porteadores do trono de San Xoán e aí teñen vostedes a golpe de tambor a banda Pilar, que continúa marcando o paso para non perder o ritmo. Dense conta de que esta procesión de que é longuísima, pode que teña unha de varios kilómetros. Lembren que son 35 grupos de persoas, cada anaco ten que ir integrado un grupo de gaitas, unha banda de tambores, para ir marcando o paso, para ir marcando o ritmo de toda a procesión. Os que habitamos Ferrol con certa seguridade podemos dar fe de que estes mozos practican durante todo o ano para participar nestas procesións de Semana Santa. Pasan todo o ano facendo as súas prácticas de tambor, de corneta, e xa desde ben piquiniños, non hai unha imaxe vale máis que mil palabras, xa desde ben piquiniños participan nestas celebracións religiosas. Trátase do tercio da Virxe da Esperanza, que, por certo,
tal e como comentábamos antes, é de carácter exclusivamente feminino. A súa constitución remonta ao ano 1984, teñen pois 2 anos de existencia. E os que estamos a ver agora son os integrantes do Tercio da Santa Cena, unha confraría fundada no ano de 1945, herderos dunha antigua cofradía que sacaban en procesión a representación de unha cea que se veneraba na capela de San Roque. Medio centro de cofradías integran este grupo que participa tamén nesta e noutras moi procesións da Semana Santa de Ferrol. Estes días, padre, leía na prensa un comentario falando das procesiones de Ferrol, que decía antiguamente que había outro respeto cara as procesións, que a xente que mesmo se xeonllaba ao pasar as figuras que presinaban, e decía que ahora que miraban como si tal cousa, pero vostede cree que hai certo pasotismo ou que realmente ainda se sigue sentindo algo no momento de ver pasar estas impresionantes figuras? De pasotismo, nada. Eu creo que non, verdad? En absoluto. Aí está, que cantan e que hablan. Calquera de nós pode comprender e ver que a xente participa emotivamente nestes actos, nestas ceremonias que está a realizar. Hai uns fenómenos psicolóxicos que pouca xente se fija, que é o sentido de admiración, o sentido de contemplación. Cando pasa por diante de nos un paso, esa figura, esa imaxe, dille algo a xente que o contemple ve. Por tanto, hai como unha comunión entre a imaxe que contempla e xente que está presenciando esa actitude do Señor, sea no Horto dos Oliveiras, sea o prendimento que será máis tarde, sexa o encontro ca Virxe Santísima Nai, todo eso fala, imaxes que falan e contempladas dinos algo que están a vivir esos acontecementos que se viviron fai 2000 anos nas rúas de Xerusalén. Estou de acordo en que desde logo non se pode presenciar con indiferencia unha procesión deste tipo. Vamos a permitir aos nosos telespectadores que lles lea un poema, unha cousa un pouco rara nestas transmisións de Semana Santa, pero que nos chamou poderosamente a atención. E vamos a ver se temos ocasión de decirlles que foi dedicado ás confrarías de Dores en cumprimento dunha promesa por don Máximo de Miguel Paje, que é o xeral xefe da rexión militar noroeste, xeneral en xefe da rexión militar noroeste. E di así, en castelán, pero é realmente fermoso. Di: cubre el Ferrol la noche con su manto y rompen su silencio los tambores de las tropas que rendirán honores a Cristo y a su madre el Jueves Santo. Doblan en son de paz y destemplados los tambores de dos fuerzas hermanas al desfilar por calles ferrolanas los marineros junto a los soldados. Los que ponen a Dios como testigo al jurar no rendirse al enemigo, se rinden al amor y la concordia. No menoscaba honor de militares rendirse ante la Reina de los Mares y al Santo Cristo de la Misericordia. Fermosos pensamentos moi devotos. E, sobre todo,
conectados, sermonados no corazón dun xeral. Sí, nós cando leímos esta tarde, pois dixemos, bueno, pois é unha cousa que merece a pena contarlle aos nosos telespectadores, porque de verdade que están feitos cunha gran sensibilidade. Resume moi ben o que se ve nesta procesión de Semana Santa, cando temos ocasión de presenciar un novo paso que non nos pode deixar indiferentes, evidentemente que non. Pode que a xente xa non se axeonlle, xa non se presine ao paso destas imaxes, pero haberá máis de un que diga unha oración por dentro. Seguramente. Moitos ao ver ao señor así, cas mans atadas, por que te prenderon? Quen te prendeu? Un home de paz, un home de tanta sensibilidade humana que non fixo mal a ninguén. Era todo bondade, e prenden as mans porque non paga ben. A historia ten estas ironías. Pois isto que estamos a contemplar, o Señor preso, o prendimento do Señor, é toda unha meditación feita a imaxe, feita estética, feita beleza, que está a decirnos algo. Quen te puxo así, Señor? Por que estás así preso? E dentro de calquer corazón, a resposta ten a cada un de nós. E sempre sai unha resposta para nós moi importante. Seguramente que sexa para nós o secreto da nosa liberación. Aproximándose este trono de prendemento é unha talla en madeira de caoba policromada, obra de Florencio Guerra Felipe, datada no ano 1863. Súa túnica de terciopelo que en galego, se non me equivoco, é veludo. Pois a súa túnica de veludo morado foi bordada en ouro polas nais adoratrices de Ferrol. Disculparán os señores telespectadores estes pequenos erros, pero é que estamos lendo en castelán, temos que ir facendo a traducción sobre a marcha, entón de vez en cando pues, pode ter estes pequenos erros. Aí teñen vostedes un plano que nos ilustra o que lles acabamos de decir. Fermosa túnica de veludo morado, insistimos, bordada polas nais adoratrices, mentres que o trono, tallado en madeira de caoba, está considerado como unha obra sobresaínte dentro da industria do ramo da ebanistería, e como a práctica totalidade dos tronos que forman parte destas procesións, obra do artista ferrolán Cándido Hermida. Sen dúbida a súa beleza pódese admirar neste plano. Un trono que realmente contrasta coa sinxeleza do que vai de arriba, simplemente Xesús atado con 4 luces alrededor e sin máis, non hai nada máis que decir. A imaxe suficientemente expresiva por si sola. Detrás deste feito da imaxe do prendimento está o Señor daquela cando estaba preso atado á columna, recibindo máis de 600 azotes. As costas do Señor, a espalda de él, como dio o profeta Xeremías, foron labradas cos vergallazos que lle deron aqueles verdugos.
Trátase probablemente o trono máis pesado de todos os que participan na Semana Santa de Ferrol. 2.300 kilogramos, portado por 69 rapaces que están facendo un gran esforzo para soportar alrededor de 34 kilos cada un, aproximadamente, no seu percorrido polas rúas de Ferrol. A maioría deles levan a cara coberta e os que a levan descoberta podemos decir que non deben de superar en moito os 18 anos. Eu creo que ningún deles. Están pasando agora mesmo xusto por diante da nosa unidade móvil. Considero que cada vez é máis difícil adiviñar a idade que ten unha persoa, pero non me equivoco moito se digo que estes mozos non teñen 18 anos. Impresionante. Mentre se vai perdendo a esquerda desta praza de armas do Concello de Ferrol o trono do prendemento do Noso Señor, escoitamos o son dos tambores e as cornetas da banda Ferrol. A banda da Asociación Pro Xuventude Ferrol foi fundada recentemente, nada máis que data do ano 1992. Está composta por máis de 40 xoves que tocan cornetas, tambores, gaitas, liras, e visten con un clásico uniforme decimonónico, con levita, pantalón azul, charreteiras doradas e gorro do chamado tipo ros, con morrión, para máis datos. E se os nosos oídos non se equivocan, van facendo unha versión singular da tradicional canción galega Unha noite na ira do trigo, adaptada para desfiles, que non desentona en absoluto por outra banda. Detrás da banda Ferrol aproxímanse o tercio do Cristo do Socorro e o tercio de Cristo Redentor. Este que estamos a ver é o trono da volta do Calvario. Efectivamente, baixa do Calvario a Virxe Santísima acompañada de San Xoán. O apóstolo o evangelista non deixou só, porque el, o apóstolo, no alto do Calvario, escoitou dos labios do Noso Señor estas verbas: Muller, aí tes ao teu fillo. E dixíndose a San Xoán, díxole: Fillo, aí tes a tua nai. E desde aquela hora, di o evangelista, tomouna el na súa casa. Acompañouna sempre. A imaxe que estamos a contemplar é precisamente a reproducción dese feito evangélico que nós, aquí en Ferrol, hoxe, contemplamos plásticamente nestas dúas imaxes tan hermosas. A cruz por detrás da torosa de San Xoán érguese soa,
o corpo do Señor xa está enterrado. Somente ten o lenzo. E fíxese vostede, padre, as caras de dor que representan estas figuras. De feito, veñen de presenciar un feito doloroso. E a expresión tanto da Virxe como de San Xoán é realmente estremecedora, porque parece que veñen andando, é unha cousa magnífica o traballo que están a facer estes mozos que levan este pesadísimo trono con estas figuras que dan este movimento de vida, que lle dá unha vida propia, ¿verdad? Exactamente. Por supuesto, aplausos para este novo esforzo dos porteadores deste trono da volta do Calvario. Profusamente decorado, iluminado, non falta detalle nas mans da Virxe, a palma de novo na man de San Xoán. Parece que van camiñando xuntos. E vai enchendo xa o ambiente o son, as notas da banda do cuartel de instrucción de marinería de Ferrol. Mentres, por un lado, ainda non se esgotaron, ainda se siguen escoitando os timbais da banda Ferrol, a banda do cuartel de instrucción ven acompañando este novo paso. Mais dunha persoa pregunta por que San Xoán trae a palma na súa man dereita. Que símbolo é a palma? Desde sempre a palma é o símbolo dun martirio. Podemos dicir San Xoán, neste caso, é un mártir interior. Sufre un martirio de ver ao Señor preso, ao Señor perseguido, ao Señor cravado na cruz, ao Señor morto. Por eso, a palma na súa man ten todo ese significado do martirio interior do seu corazón de discípulo amado que contempla ao Señor nese trance da súa vida. Neste mesmo senso de martirio, de testemunho, podemos decir que tamén a palma da man de San Xoán está a dicirnos o seu triunfo sobre a vileza dos homes, a súa valentía en dar a cara, en dar o rostro polo Señor, o
el testemunho valente de non negar, de non escapar, de non ter medo, de estar ao lado do Señor e tamén de súa nai. Ten moitas lecturas, moitísimas lecturas a Palma, pero estas que acabo de explicar son as principais. Desde a Praza de Amboaxe, onde se iniciou esta procesión, vai pola Rúa Dolores, Praza de Armas, onde nos encontramos, retírase pola Rúa Galiano, Rúa de Lugo, Rúa Real, Méndez Núñez, e finaliza no mismo sitio onde se iniciou, na Praza de Amboaje. E di o libriño que se edita con motivo da Semana Santa ferrolá de 1996, que considerando cada procesión da Semana Santa como unha representación da pasión, morte e resurrección do Noso Señor, o paso da volta do Calvario non está situado de acordo coa cronoloxía da pasión. Efectivamente, porque ese é máis ben do Venres Santo. Efectivamente. Porque este paso representa o momento en que a Virxe María, acompañada polo discípulo preferido, como vostede di, do Señor, San Xoán, regresa do Gólgota ou do Monte da Cabeira para cumplir a sentencia dictada polo gobernador romano de Xudea, Poncio Pilatos. Procedeuse á crucifixión de Xesús Nazareno, e para non contravir a lei mosaica dos xudeus que proíbe a realización de todo traballo en sábado, Xosé de Arimatea solicitou o permiso para retirar da cruz o corpo sen vida de Xesús e darlle sepultura antes do comezo da celebración do Sabbat, despois de desclavalo e descendelo da cruz. Mediante un longo pano, María, súa nai, inicia a volta do Calvario, acompañada por Xoán, o discípulo preferido, dando cumprimento ao mandato. Fíjense vostedes que fermosa mezcla de imaxes nos está ofrecendo o noso realizador. A lúa chea que ilumina a noite ferrolá, non hai unha nube, só lúa e estrelas encima de nós. Hermosísimo plano da noite de Ferrol. Que claridade, que maravilla. É increíble como cambia esta cidade nestas datas de Semana Santa. Que ambiente hai polas rúas, que alegría, como ven toda a xente que é de Ferrol, pero que por motivos de traballo, por motivos diversos, ten que vivir fora da cidade. Non dubida en restarlle días ás súas vacacións de verán ou facer como sexa con tal de estar aquí esta semana. É unha tradición fondísima que os que somos desta zona podemos dar fe de que se trata de algo polo que, vamos, prefieren perder calquera cousa menos a Semana Santa de Ferrol, aqueles ferroláns que teñen que vivir o resto do ano lonxe da súa terra. Por iso cambia a cidade estes días. As rúas están totalmente ateigadas de xente, e o ambiente que se respira polas calles é realmente de festa, a pesar de que se está conmemorando a paixón e morte de Noso Señor Xesucristo, pero a xente, aparte do sentimento religioso, que o hai, sen dúbida, e tamén ten aquel acercamento á familia, aquel volver a encontrarse cos vellos amigos, cos vellos coñecidos. Como ben dixo vostede, padre, cada vez hai máis xente en Ferrol, cada vez veñen máis turistas animados por, tal vez, como non, pode que nos poñamos o noso pequeno grau de area ao facer estas transmisións desta fermosa Semana Santa e animar, unha vez máis, como casi todos os anos, a xente a que se acheguen a velas en vivo e en directo. O caso é que cada vez se aprecia máis xente, máis ambiente, máis espectáculo, entre comiñas, porque realmente tampouco está ben falar de espectáculo, creo, pero como podíamos definir, padre? Pois eu penso que podíamos dicir unha soa perla, é que Ferrol nestas datas de Semana Santa non defrauda, todo o contrario. Certamente. Eleva, suspende o corazón, a alma, a contemplación
neste gran misterio que estamos a celebrar e a compartir todos xuntos. Isto é o que le dá precisamente esta gran vivencia religiosa a Semana Santa ferrolá. A xente, unha vez que participa nestas celebracións procesionais, vai ás súas casas, aos seus fogares, contenta, agradecida, ledizosa por haber tomado parte neste acontecemento, nesta celebración penitencial, procesional de Semana Santa, participando fondamente, espiritualmente, no misterio, no gran misterio da morte e paixón de noso Señor Jesucristo. E vemos como se achega xa un dos derradeiros tronos que integran esta procesión. Trátase do trono do Santísimo Cristo da Misericordia, que ven precedido polo tercio da coronación de espinas, o tercio da Virxe dos Dores, o tercio do Santísimo Cristo da Misericordia e o propio trono o que fai referencia a este tercio, como ven vostedes no pendón que vai abrindo paso. O tercio do Santísimo Cristo da Misericordia foi fundado como confraría no mes de abril do ano 1945. A súa imaxe titular, que acabamos de ver, é o crucificado que co mesmo nome se venera na Igrexa das Dores, aquí en Ferrol. Foi esta confraría erixida canónicamente polo arcebispo de Oviedo e administrador apostólico de Mondoñedo Ferrol, don Benxamín de Arriba e Castro, con data de 19 de novembro de 1945. Ao longo dos anos foise incorporando o resto das confrarías e tercios que compoñen as actuais confrarías de Dores. No ano 1992 fusionouse coa venerable, real e moi ilustre confraría de María Santísima das Dores, constituindo deste modo a actual congregación. Estes que estamos a ver agora mesmo, vestidos absolutamente de negro, son o tercio da Santísima Virxe dos Dores. De novo temos en imaxe o trono do Santísimo Cristo da Misericordia. Son tronos sinxelos con leves adornos florais, iluminación e a imaxe no centro. Porque así ten moita máis majestade. Solamente a presencia de Jesucristo crucificado basta. Eso. O título de misericordia moi expresivo, porque a palabra misericordia ven a dicir que misericordatum, o corazón que se dá aos miserables, aos pecadores, aos que non somos nada, aos limitados. Un corazón entregado totalmente. Que fermosa a palabra misericordia. É expresión da vida e da obra do noso Señor. Darse a todos con corazón cheo de bondade, cheo de piedade, cheo de perdón, generoso para todos, bo e generoso, como dicimos dos galegos, bo e generoso. Temos de novo en pantalla o tercio da Santísima Virxe das Dores. Os primeiros documentos conservados desta confraría datan do ano 1762, aínda que se teñen noticias e referencias desta congregación entre os séculos X e XII. Se pois a tradición remóntase a casi 10 séculos, 1000 anos.
E como non, aquí teñen vostedes a banda da Brigada de Infantería Lixeira Aerotransportable de Pontevedra, a Brilat, que acompaña o trono que lle dá nome a esta procesión, o trono do Santísimo Cristo da Misericordia. Parece que ten un aire, escultura, pero ten un aire que aquel famoso Cristo de Velázquez, que pintou Velázquez. Coroa de espinas, mirando abaixo por o seu peito, por o seu corazón, mirando para nós, é unha palabra. Sempre impresionante a banda da Brilat, que ademais de vir interpretando a marcha cos seus instrumentos, ven cantando tamén e despertando xa desde ben lonxe os aplausos do público aquí congregado. Estamos casi a piques de dar por rematada esta procesión, porque despois do trono do Santísimo Cristo da Misericordia pasará ao trono da Santísima Virxe da Piedade. Lembren unha vez máis que a procesión ten precisamente ese nome, Procesión do Santísimo Cristo da Misericordia e María Santísima da Piedade. Son as dúas imaxes que lle dan nome a esta impresionante marcha procesional que está xa chegando ao seu fin. Os aplausos multiplícanse ante a chegada destes homes e deste paso. Insistimos, trátase da banda de música da Brigada de Infantería Lixeira Aerotransportable de Pontevedra, a Brilat, unha banda que consta de 80 músicos e da que se di, e non sin razón, que é unha das millores bandas militares de España. Unha banda que o ano pasado estaba lixeiramente disminuída en canto a cantidade, non a calidade, porque parte dos seus componentes, e probablemente algúns dos que hoxe están aquí, estaban loitando pola paz en Bosnia e Herzegovina, nos territorios da antiga Yugoslavia. Afortunadamente, hoxe teño ocasión de estar de novo aquí e imos deixar que escoiten como interpretan as súas cancións mentres o trono do Santísimo Cristo da Misericordia pasa diante do edificio do Concello de Ferrol. Mentres, imos de pedir ao realizador que si nos pode dar unha imaxe do que está a pasar diante deste paso, porque se está incorporando á procesión un cúmulo de autoridades. Aí teñen vostedes, podemos ver á esquerda das súas pantallas o conselleiro de Pesca, á dereita o alcalde de Ferrol, outras autoridades civis e militares que constitúen a presidencia desta procesión e que se integran neste momento cando é un edificio do Concello para desde este momento pasar a percorrer as rúas de Ferrol acompañando as imaxes, as bandas, os tercios e as confrarías.
caixas, os timbais e os tambores de Abrilat. É impresionante tamén o esforzo destes mozos que elevan por riba das súas cabezas o trono do Santísimo Cristo da Misericordia. Está xirando, facendo un xiro de 360 grados, estáse voltando agora mesmo o sentido inverso do que é a procesión. Escoltado a dereita e a esquerda pola escuadra de gastadores do cuartel xeral de Abrilat, que portan guiones e banderines do Reximento Aerotransportable Isabel la Católica número 29. Un sentido universal de mirar os 4 puntos do universo, norte, sur, este, oeste. A volta que dou nesta praza, o Santísimo Cristo da Misericordia, mira para os 4 puntos cardinais. Todo ese é un significado da universalidade da redención. A xente congregada nesta praza aplaude. Non só aplaude, que hai que ver as caras de emoción. Fíxese vostede a xente que temos ao alrededor, pouco lles falta para ter vaguas nos ollos. E que vive este gran misterio que estamos a celebrar. Realmente o conxunto é magnífico, entre a música, a marcialidade de Abrilat, o esforzo destes rapaces, a beleza dos tronos, fan un conxunto nesta noite ferrolana realmente indescriptible. Cando hai presencia de belleza, como neste caso, unha beleza tan sublime, iba a decir, tan fonda, pois a xente realmente vibra, comulga con ela. Plano xeral no que podemos apreciar na súa totalidade os integrantes desta banda de música de Abrilat, que están agora mesmo detidos diante de nós. Isto que vemos agora sí que é impresionante, un penitente que cos pés atados, descalzos, arrastrando unhas cadeas. Son os componentes do tercio penitencial que acompaña case que sempre a estas procesións. Xente total e absolutamente anónima que por algunha razón promete, ofrécese a realizar este esforzo. Algúns arrastran cruces, outros levan cadeas. Como vemos ustedes, tercio penitencial das confrarías de Dores. Veremos máis de un seguramente. Estánse achegando ao lugar onde nos encontramos, van detrás da banda de Abrilat. Unha cadea con un nudo que lle vai facendo dano nos pés. Isto é realmente impresionante. O peso que significa es arrastrar todo eso pola terra. De novo a lúa que nos ilumina nesta noite ferrolá para pasar a este Cristo da penitencia. Parece como un pico da lúa ao Señor crucificado. Obra maravillosa do realizador. Hai que felicitalo, como non. O
amigo Malvar está facendo realmente que disfrutemos coas imaxes que estamos a ver desta procesión. Xunta a terra co ceo e o ceo ca terra. Hoxe Ferrol síntese moi cerca do ceo. Anos de existencia da Televisión de Galicia, creo que 7 ou 8 de facer estas procesións en Ferrol, padre, e cada día descúbrese un novo matiz, un algo diferente, cada día nos impresionan, cada día son diferentes, cada día se pode seguir a ver, é impresionante. Polo que comentamos antes, e que vai superándose de ano en ano, e cando unha celebración desta magnitude se supera, a xente das segundas persoas imos a máis. Fíxense vostedes, señores telespectadores, que xusto detrás deste Cristo da Penitencia vai un grupo de persoas, non sabemos se homens ou mulleres, totalmente vestidos de negro, descalzos e portando unhas cruces impresionantes. Cruces que xa teñen o extremo inferior gastado, romo, redondeado, de ir rozando polo asfalto das rúas de Ferrol. Desde o noso posto de comentaristas vemos a un que non leva a cruz a rastra, senón que a leva totalmente encima dos seus sombreiros. Vemos tamén os compañeiros de outros medios de comunicación gráficos que non se cansan de facerlle fotos porque é impresionante o peso destas cruces, non sei, é algo realmente espectacular. É unha auténtica procesión penitencial. O título expresa moi ben o contido da mesma. Vemos xa a banda das Angustias que está chegándose en lontananza a piques de pechar esta procesión. Aí a teñen vostedes de novo acompañando ao tercio do Cristo Yacente. Cristo Yacente e posteriormente teremos ocasión de ver o trono da Virxe da Piedade que pechará a procesión. Teñen vostedes o pendón que abre o paso deste tercio do Santísimo Cristo Yacente. Cando xa levamos máis dunha hora de transmisión e ainda continúa esta procesión, imagínense vostedes por onde deben de ir aquelas bandas de gaitas que abrían esta inmensa manifestación de fervor popular. Kilómetros e kilómetros polas rúas de Ferrol, ateigadas absolutamente todas elas de xente que non dubidan se ir á rúa para presenciar este fermosísimo espectáculo. Non só nesta praza de armas onde se encontran instalados os equipos da Televisión de Galicia, sino en todo o percorrido desta procesión. Como xa lles dixemos, partindo da praza de Amboaxe, van pola Rúa de Dores, Praza de Armas, Rúa Galiano, Rúa de Lugo, Rúa Real e Méndez Núñez para proceder á retirada. Lembrarlles unha vez máis que mañá a Televisión de Galicia ofreceralles en directo dúas novas procesións da Semana Santa de Ferrol, concretamente a procesión do Santo Encontro pola mañá, ao mediodía,
E a iso do serán teremos ocasión de ver a procesión litúrxica do Santo Enterro. Calquera das dúas terá algo diferente, calquera das dúas merecerá a pena ser vivida, se non aquí en Ferrol en directo, sí, como non, a través da Televisión de Galicia. Nos intentaremos contarlles as cousas que pasen, os máis pequenos detalles, cando vemos xa que se aproxima o trono da Santísima Virxe da Piedade. Detrás del virá unha representación das confrarías e pechando a procesión a banda da Hoxe da Organización Xuvenil Española. E teñen de novo unha imaxe do Cristo yacente que cronolóxicamente, padre, tampouco correspondería se nos quixéramos axustar a historia religiosa. Cronológicamente, non. Isto máis ben corresponde xa ao Santo Enterro. O Santo Enterro, que veremos mañá, efectivamente, pero que tamén participa nesta procesión. Adiantase hoxe como imaxe. O tercio do Santísimo Cristo Yacente data do ano 1988. Esta que ven vostedes é a banda das Angustias. E cando casi levamos hora e media de transmisión, ofrecerlles este fermosísimo plano da Virxe da Piedade que ven pechando xa esta procesión e que tamén lle dá nome. Insistimos, unha vez máis, trátase da procesión do Santísimo Cristo da Misericordia e de María Santísima da Piedade, a que ven vostedes. O tercio da Virxe da Piedade foi fundado no ano 1945 no seo da confraría do Santísimo Cristo da Misericordia. O trono desta imaxe que están a ver foi realizado nos talleres da confraría. Lévano a hombros 48 portadores que soportan un peso de 1.690 kilos. A imaxe da Virxe da Piedade é unha talla anónima do século XVII, feita en madeira de teca policromada e restaurada no ano 1948 por imaxineiros de Santiago de Compostela. O seu manto de veludo de seda azul leva aplicacións bordadas en prata. Leva tamén un dosel de veludo co escudo do tercio da Santísima Virxe da Piedade. E así, señoras e señores, con esta fermosa imaxe imos dar por rematada esta transmisión que agardamos fora do seu agrado. Lembren que os agardamos mañá ao mediodía e tamén pola tarde para seguir a ver novas procesións en Ferrol. Darlle as gracias, Padre Sorna, polos seus gratos comentarios. Tamén as gracias aos nosos telespectadores por acompañarnos a estas horas. E sen máis, desexarlles a todos moi boas noites. Boas noites.